Que a Xunta de Galicia acepte a quita de débeda proposta polo Goberno Central e a demanda que fai o BNG o Executivo Autonómico. Para Ana Pontón, a postura do Partido Popular de rexeitar o acordo é unha irresponsabilidade. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información antes titulares. Aberta unha investigación a 2 membros da Mesa pola Normalización Lingüística por un presunto delito de inxurias á Policía Local de Rianxo. A Xunta asina un convenio con Recursos de Galicia para abaratar o custo da enerxía para empresas e portos galegos. O obxectivo é facelos máis competitivos e avanzar na descarbonización. Rabella reedita por cuarto ano o convenio de colaboración coa empresa Fundivisa. O obxectivo é ofrecer formación especializada a 15 traballadores. Os premios Feroz comezarán a notarse en Pontevedra. A organización programa 4 proxeccións na cidade en outubro. Estarán os directores Eduardo Casanova, Lois Patiño, Paula Ortiz e Víctor Iriarte. O Mexillón será o protagonista da fin de semana no Grove. En Groves celebra unha nova edición das súas xornadas gastronómicas, desta volta dedicadas a este bivalvo. Estamos nas novas do día, comezamos. O xulgado de Padrón investiga a 2 membros da Mesa pola Normalización Lingüística por un presunto delito de inxurias contra a Policía Local de Rianxo. A demanda foi tramitada polo Ministerio Local a raíz das dilixencias practicadas polo Corpo Municipal. Aberta unha investigación contra o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística e outra integrante desta organización por un presunto delito de inxurias contra a Policía Local de Rianxo. Os feitos que investiga o xulgado de primeira instancia de Padrón remontanse a 2021, cando un veciño de Rianxo reclamou ser atendido en galego no centro de saúde da localidade. O conflito foi a máis e obrigou a intervir a Policía Local, que acabou denunciando o home por alteración da orde pública. Foi a xuízo e resultou condenado a aboar unha multa de 600 euros. A raíz destes feitos, a Mesa pola Normalización Lingüística acusou os axentes de mentir no seu atestado en relación ás garantías dos dereitos lingüísticos da cidadanía. O Ministerio Fiscal tramitou unha demanda en virtude das dilixencias practicadas pola Policía Rianxeira, que derivou unha investigación que leva agora ao xulgado padronés coa intención de esclarecer se existiu un delito de inxurias. A Colaboración Cidadá permitiu novamente a detención do presunto autor dun delito de tráfico de drogas. Foi en Boiro onde a Garda Civil conseguiu deter un veciño da localidade tras sorprendelo durante unha venda de cocaína en plena rúa. A investigación iniciárase semanas antes a raíz de denuncias anónimas que alertaban das actividades ilegais do agora detido relacionadas coa venda de estupefacientes. No momento da detención, os axentes incautáronse de 10 doses de cocaína preparadas para a súa distribución, 40 paquetes de tabaco sen as correspondentes fiscais e preto de 500 euros en moedas. A voceira nacional do BNG desprazouse esta mañá ata Rianxo, que celebra hoxe un dos días máis emblemáticos das festas da Guadalupe co seu feirón mariñeiro. Ana Pontón instou o presidente da Xunta a aceptar a condonación da débeda por parte do Goberno Central na reunión que manterá mañá con Pedro Sánchez. A portavoz nacional do BNG aproveitou a súa presenza en Rianxo para apelar á responsabilidade do presidente da Xunta ante a inminente reunión en Moncloa. Insta a Alfonso Rueda a non rexeitar a quita de débeda do 20% negociada polo BNG no acordo de investidura de Pedro Sánchez. Preocúpanos que o señor Rueda persista no disparate de decir que non a unha reducción da débeda do 20% do noso país. Eu creo que esta é unha situación inédita e disparatada, porque a ningunha persoa que lle ofrezan reducir un 20% a súa hipoteca diría que non, e vemos como o presidente da Xunta, única e exclusivamente por seguir o dictado, as instruccións que lle mandan desde a Rúa Génova, está perxudicando os intereses dos galegos e das galegas. Os nacionalistas acusan o goberno autonómico de boicotear este acordo co único fin de defender os intereses do partido, en lugar de poñer por riba os intereses de todos os galegos, xa que este acordo implicaría dispoñer de moitos máis recursos para financiar educación, sanidade ou dependencia.
O BNG conseguiu no acordo de investidura co Partido Socialista que a Galiza se lle teña que condonar a débeda exactamente igual que a calquera outra comunidade. E o señor Rueda, en vez de traballar para que este acordo se cumpra, o que está é boicoteando este acordo e perxudicando os intereses dos galegos e das galegas, porque quero lembrar que o Partido Popular triplicou a débeda pública do noso país, que neste momento a terceira partida de gasto é o pago da débeda, despois de sanidade e educación, no que máis se gasta é en pagar a débeda e os intereses que xeneran esa débeda, e que esa reducción do 20% que negociou o BNG significaría ter máis recursos dispoñibles para atender a sanidade, para atender a educación, para poder, por exemplo, atender as necesidades que hai no ámbito da dependencia. Pola súa banda, o presidente da Xunta xa manifestou a súa intención de rexeitar unha rebaixa acordada de xeito bilateral. Asume así a postura do PP a nivel nacional de que a negociación do sistema de financiación debe levarse a cabo entre todos os responsables autonómicos. Durante a súa visita a Rianxo, Ana Pontón referiuse tamén ás demandas da comunidade educativa para a mellora das instalacións dos colexios de infantil e primaria e a incorporación de máis mestres especialistas. O BNG levará a próxima semana este asunto ao Parlamento. Semana que ven o problema que está tendo o Colexio de Rianxo vai a tratarse no Parlamento a través dunha pregunta do BNG, onde o Conselleiro de Educación terá que ir a dar resposta. Nos o que lle pedimos é que escoiten a comunidade educativa e que deixen de racanear no noso sistema educativo, porque estamos falando da inversión máis importante que poderíamos facer como sociedade, que é precisamente a educación dos nosos fillos e das nosas fillas. Todo o apoio do BNG á comunidade educativa, a esos pais e a esas nais que con toda razón o único que están reclamando é algo que é de sentido común, e é que os nenos e nenas teñan o personal que necesitan para a súa atención e que estén nunhas instalacións que sexan dignas. O que non é permisible é que a estas alturas sigamos tendo centros educativos onde chove. A Xunta vende a asinar un convenio de colaboración coa Sociedade de Recursos de Galicia para desenvolver actuacións que permitan reducir os custos enerxéticos das empresas implantadas nos polígonos industriais e nos portos pesqueiros galegos. O acordo pechouse hoxe nun acto que se celebrou no Porto Cambadés de Tragobe. Un paso máis, aseguraron, cara á descarbonización e na aposta pola economía azul. Promover o autoconsumo en polígonos industriais e portos galegos é o obxectivo do convenio asinado esta mañá entre a Xunta e a Sociedade de Recursos de Galicia. Un acordo que busca desenvolver actuacións que permitan reducir os custos enerxéticos das empresas implantadas nestes espazos. Nos próximos meses iremos andando partes deste camiño, analizaremos os recursos renovables nos portos e nos polígonos, analizaremos a demanda destes portos e destes polígonos, avaliaremos as necesidades logísticas das frotas e profundaremos nas oportunidades de financiación que brindan os novos marcos regulatorios. E sobre esas bases proporemos solucións de autoconsumo verde eficientes adaptadas a cada polígono e a cada porto de Galicia. Lorenzana destacou o labor da Sociedade de Recursos de Galicia, que asegurou vai na liña da política industrial e económica da Xunta, que busca como fin último abaratar, dixo, a enerxía de todos os galegos. Que estamos presentando por primeira vez pois un proxecto tanxible, público-privado, de colaboración entre o Goberno de Galicia e esta sociedade tamén público-privada que creamos cunha finalidade clarísima que decía o conselleiro delegado. Temos que traballar en descarbonizar a economía galega e temos que traballar en por os servicios ou os recursos naturais de Galicia ao servicio dos galegos. Segundo explicou, os estudos que se van realizar en virtude deste convenio van permitir que as industrias galegas e todos os portos de Galicia poidan ter no futuro unha enerxía moito máis barata e ir avanzando na descarbonización. Estamos asinando unha colaboración para permitir que as industrias galegas e tamén todos os portos de Galicia poidan ter no futuro pois unha enerxía moito máis barata, que poidan pouco a pouco ir avanzando na descarbonización e, en definitiva, o que estamos facendo é
máis competitiva a nosa industria e estamos facendo máis competitivos os nosos portos. Pola súa banda, o conselleiro do Mar puxo en valor a suma de esforzos e que a través deste convenio se impulsan e melloran os portos galegos, co fin de facer rendible e sostible o sector, establecendo sinerxías que permitan afrontar os retos do futuro. A este medio do que levamos vivindo tantos anos, nosos pais, nosos avós, e que teñen que seguir vivindo os nosos fillos. Por iso é fundamental estar no camiño, na senda do futuro, deses tempos futuros, desa economía en donde a sostenibilidade e a economía azul son sin duda ningunha senda que temos que recorrer entre todos e queremos seguir sendo vanguardia. Villares recordou o investimento que a Xunta está a facer na mellora e acondicionamento dos portos galegos. Sono de Tragovea chega a cada os 1,7 millóns de euros para a mellora da lonxa e a renovación do firme, pavimento e luminarias con tecnoloxía LED. O Partido Popular de Pontevedra acusa o goberno local de malgastar os cartos da cidadanía. A formación puxo foco esta mañá no alugueiro dos terreos da Canicouba para acoller unha planta de tratamento de residuos orgánicos que 9 anos despois do inicio do contrato aínda non se levou adiante. Rafa Domínguez advirte ademais de que o novo contrato do lixo no que traballa o Executivo abre a porta a que esta planta non se instale finalmente nestes terreos. O voceiro do PP recordou que o Concello de Pontevedra paga dende o ano 2015 20.000 euros anuais á comunidade de montes da Canicouba en concepto de alugueiro. ¿Qué ha cambiado significativamente en el nuevo contrato que saca el Ayuntamiento de Pontevedra? Simplemente que no es obligatorio hacer la planta de residuos en na Canicouba. El nuevo contrato de basuras no hace obligatoria la planta de compostaje y de tratamiento de residuos, esa mini Sogama, ni en Canicouba, ni siquiera en los límites de nuestra ciudad, con lo cual es de esperar que este contrato sí que acudan empresas. Llevamos 10 años pagando unos alquileres por unos terrenos que ahora sabemos que no se van a utilizar. Facemos unha pausa para publicidade, voltamos de contado. Pontevedra destinará 800.000 euros á renovación de elementos do mobiliario urbano da cidade. A Xunta de Goberno local aprobou hoxe o inicio de contratación deste proxecto, que suporá a mudanza de 271 papeleiras e case 250 bancos na vila. Tamén se renovarán marquesiñas, barandas metálicas e colectores de residuos. Levamos un contrato que para nós é importante, que é o contrato de suministro e instalación de elementos para a renovación parcial do parque de mobiliario urbano. Sabedes que nós este ano, e por orde do alcalde, nos propuxemos poñer de punta en blanco o centro urbano, centrarnos no mantemento e a mellora de todo o centro, e este contrato vai dentro desa planificación que tiñamos de primeiros de ano e de mandato. O PP de Ribeira demanda a apertura da rúa Barbanza na contorna do novo auditorio. Mediante unha pregunta en pleno solicitan información sobre as previsións de continuar con esta obra iniciada hai xa 4 meses. Ademais de conectar os barrios das Casas Baratas e Avesadas, a apertura deste treito que discorre por un lateral do auditorio permitiría crear novas prazas de estacionamento e melloraría a contorna do parque infantil. Segundo os populares, a falta de dilixencia para dar continuidade aos traballos e garantir a accesibilidade nunha zona tan transitada supón unha mostra máis da deixadez do goberno municipal. O Concello de Vilagarcía e a empresa Fundivisa reeditan o seu convenio de colaboración. No marco deste acordo, 15 traballadores recibirán formación teórica e práctica nos labores de fundición de hélices e palas para barcos. Ademais, no marco deste convenio, a empresa adquire o compromiso de contratar de xeito temporal a 4 destes traballadores. Os interesados poden inscribirse no Concello ata o vindeiro 25 de setembro. Como nos imparte esa formación regrada, temos que ser, a través desta formación do Concello e Fundivisa, para formar traballadores especializados, especialmente cualificados,
nas necesidades das empresas que están na nosa localidade. Tamén convidamos, e xa dixemos en máis ocasións, a que outras empresas se poidan sumar. Después de 4 proyectos, nosotros ya tenemos, si no estoy equivocado, 6 personas contratadas indefinidamente a raíz de esos convenios. Y lo último que quería decir era animar a todas las mujeres, porque cuando se habla de fundición, muchos dicen, trabajar en la fundición, eso debe de ser cosa de hombres. Y no es cosa de hombres. Nosotros tenemos 3 mujeres trabajando en el taller de fundición y no querría que otras pierdan la posibilidad. De esas 6 personas contratadas que tenemos en indefinido, que salieron de los convenios de formación con el Concello, solo una es mujer. Entonces sí que deberían animarse más a apuntarse. Pontevedra mergullarase nos premios Feroz moito antes da celebración da gala prevista para o 25 de xaneiro. Xa dende outubro a cidade prepara unha ampla programación para aquecer motores. A inauguración destas actividades previas será o vindeiro 4 de outubro coa proxección de La Piedad de Eduardo Casanova. Os Feroz o que queren é facer que a cultura audiovisual chegue á xente e que os seus equipos, os seus artífices, a xente que está detrás desta industria, pois teña contacto coa cidadanía e poida, pois eso, compartir o seu coñecemento, as súas aptitudes con el. Inauguramos o venres 4 de outubro coa proxección de La Piedad, a película de Eduardo Casanova, protagonizada por Ángela Molina e que foi premiada cun arrebato de ficción nos Feroz. Estará o director para facer un coloquio para presentar a película e facer un coloquio co público. Isto será no Pazo da Cultura. Durante 4 meses, a final de ano 2024 e xaneiro 25, Pontevedra vai a ser a capital de todo o Estado, de toda a cultura cinematográfica, con unha programación intensa que nos vai a proxectar cara fora. Trátase deso, trátase de que Pontevedra estea no candeleiro e seamos unha referencia, igual que moitas cousas, en cultura tamén, e en cultura cinematográfica. O mércores 16 de outubro ás 6:30 da tarde proxectarase Samsara de Lois Patiño, seguida dun coloquio co director. Celebrarase na sala de cine da Facultade de Comunicación, que acollerá tamén as proxeccións e charlas das seguintes semanas. O día 23 con Sobre todo de noche de Víctor Iriarte e o 30 con Teresa de Paula Ortiz. As entradas a todas as sesións son de balde previa retirada de localidades na Oficina de Turismo da Praza de España de Pontevedra, dende 7 días antes de cada actividade e ata completar o aforo. Repartiránse un máximo de 4 entradas por persoa. Dende a organización xa adiantaron que en novembro realizarase unha serie de proxeccións coa muller como protagonista. Ademais, a finais de mes coñeceránse os finalistas os premios e aí iniciarase un novo ciclo de proxeccións das series e películas con máis candidaturas. Xa en xaneiro está previsto que o gañador do Feroz de Honra protagonice un ciclo especial sobre a súa traxectoria e ofreza unha clase maxistral na cidade. O mexillón é o protagonista da nova entrega das xornadas gastronómicas organizadas por Emgrobes. Esta mañá as instalacións do Obradoiro de Hostalería do Grove acolleron unha xornada de degustación de ata 6 petiscos elaborados polo alumnado. Con esta actividade a asociación busca demostrar a versatilidade do mexillón nas cociñas. As xornadas celebraránse os días 20, 21 e 22 de setembro e contan coa participación de 9 restaurantes e taperías asociados a Emgrobes. Todos dedicarán parte do seu menú ou das súas suxestións a este bivalvo, preparando diferentes pratos para chamar a atención de clientes e visitantes. Dende Engrobes, dende a asociación, facemos estas xornadas gastronómicas do mexilón que comeza mañán e hasta o domingo, o 20, 21 e 22 de setembro, na que 9 restaurantes e taperías prepararán diferentes platos basados co protagonista fundamental é o mexilón. Os restaurantes do Grobes saben como preparar esta exquisitez de maravilla. Esperamos que teña moitísimo éxito estas xornadas. E nada, convidar tanto os mecos como a xente que nos visita
a probar nos restaurantes do Grove esta exquisitez da nosa ría e dos nosos bateiros. O Concello de Ribeira avanza na mellora das infraestruturas deportivas con 2 novas pistas de tenis en Samil, na parroquia de Corrubedo. O proxecto supuxo un investimento de máis de 100.000 euros. Xa están en servizo as pistas deportivas de Samil en Corrubedo despois de que o Concello de Ribeira investise máis de 100.000 euros nas instalacións que se atopaban moi deterioradas. Dentro do Concello de Ribeira acabamos de rematar as obras de actuación nos campos de Samil en Corrubedo, unha actuación moi demandada para todos os afeccionados do deporte porque eran unhas pistas que estaban moi deterioradas e que na actualidade presentaban un baixo uso por ese deterioro. Dentro do Concello de Ribeira viñemos de facer un investimento por máis de 100.000 euros, concretamente 102.000 euros, para poñer 2 pistas de tenis nesa área recreativa. A actuación enmarcada no pos adicional da Deputación consistiu na ampliación e mellora da zona deportiva que conta con 2 pistas de tenis e un vestiario. Queremos que Corrubedo teña a súa propia área de lecer, onde a xente poida desfrutar do tempo libre, pero tamén fomentar o deporte de base e que calquera afeccionado neste momento ao tenis poida ter unhas pistas novas e completamente equipadas. E ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. Quedan con toda a información da vendima e do sector do viño en orixe e calidade. Voltamos mañá. Sexan felices.